Podemos, sí? Bueno, pois moi bo día e, como sempre, gracias por asistir a esta roda de prensa a que, pois, tras a celebración do debate de política xeral, retornamos á normalidade parlamentaria, dando conta, bueno, pois, en este caso, dos asuntos que levaremos ao próximo pleno ordinario e que irán precisamente, pois, na liña das propostas presentadas nese debate, non? Que foi un debate que cumpriu o obxectivo marcado, sen dúbida. Por unha banda, creemos que serviu para render contas, aí está ese 85% de programa en marcha xa a metade de legislatura, e, por outra banda, serviu para avanzar no proxecto útil que o presidente Rueda e todo o seu equipo teñen deseñado para o progreso de Galicia. Un debate no que, ademais, evidenciamos esas dúas Galicias opostas, non? A que desde o catastrofismo absoluto debuxan os grupos da oposición, a Galicia do ruido, da busca da confrontación, da lea permanente, a Galicia en branco e negro, negativa e abocada ao pesimismo, a Galicia sen proxecto e sen futuro, a Galicia do non polo non. E despois está a outra Galicia, a que todos coñecemos, a que se supera cada día e que construe un futuro mellor para todos os galegos. E por iso o Partido Popular de Galicia pois vai seguir traballando para consolidar o feito e para seguir avanzando na mellora da calidade de vida das galegas e dos galegos. Na liña do proposto polo presidente Rueda, no debate de política xeral, traemos a este pleno varias iniciativas que afondan nas prioridades que o goberno galego se marcou no debate de política xeral: avanzar nunha Galicia máis e mellor vertebrada, máis pulo aos nosos sectores productivos, máis coidados para as persoas dependentes e máis facilidades de acceso á vivenda. Comezo comentando a comparecencia que se vai ter lugar a petición propia da Conselleira de Medio Ambiente para informar sobre os avances que se produciron neste primeiro ano tralo traspaso das competencias plenas en materia de litoral á nosa comunidade, non? En relación ás proposicións non de lei, pois a primeira delas será relativa á P9, na que volvemos a exixir ao Goberno Central o rescate e a liberación das peaxes. É hora de terminar, ao noso entender, con esta discriminación máis que evidente cando vemos como si se están a rescatar outras autoestradas do país. Queremos que se cumpra o acordo ao que chegamos por unanimidade neste Parlamento e tamén que o Partido Socialista de Galicia deixe clara a súa postura. Aquí, moi reivindicativo sempre, en Madrid, en cambio, permanentemente calado. Creo que logo de anos de bloqueo, a Mesa do Congreso vende a autorizar que se continúe a tramitación da proposición de lei de transferencia a Galicia da P9 no obxectivo de ceder unha autoestrada galega e libre de cargas. A sorpresa coa que nos atopamos é que da lectura das emendas parciais rexistradas polos distintos grupos trascende un cambio de posición do Partido Socialista. Apoia a transferencia da Administración e Explotación da Autoestrada, pero négase a transferencia da titularidade. Que o Partido Socialista rache o acordo acordado en Galicia implica que a P9 manterase na rede de estradas do Estado. Ademais de quebrantar unha demanda da sociedade galega para garantir unha xestión eficaz da principal vía que vertebra a nosa comunidade. Demostra, sin dúbida, un dobre discurso do socialismo a nivel nacional e en Galicia. E, polo tanto, esperemos que o clarexen neste pleno. Tamén defenderemos unha proposición non de lei na que evidenciamos unha vez máis a nosa defensa activa co sector do leite galego. Pedimos que se cumpra estrictamente a lei de cadea alimentaria e que os prezos pagados aos produtores cubran como mínimo os custes de producción, que se intensifiquen as inspeccións sobre a trazabilidade e a etiquetaxe do leite e dos produtos lácteos, co fin de evitar fraudes, e que se promovan diante do Goberno de España e das institucións europeas medidas para evitar a competencia desleal derivada da entrada de excedentes lácteos de outros países da Unión Europea que poidan prexudicar ao sector galego. Sobre esta PNL presentaremos, ademais, unha autoenmenda na liña da proposta da resolución número 40 que presentamos no debate do Estado de Autonomía, que nin BNG nin PSDG apoiaron. A autoenmenda engadirá as seguintes demandas: actualizar o paquete lácteo, establecer un sistema de cálculo dos custos de produción e poñer en marcha unha prórroga automática dos contratos en ausencia de acordo para evitar o desperdicio de leite. Presentaremos, ademais, 3 preguntas orais. A primeira delas, con carácter de urxencia, será sobre materia de dependencia, tras coñecer que o Goberno do Estado reduciu
unha vez máis, a súa chega a Galicia. Non é novidade que o Executivo de Pedro Sánchez continúa incumprindo a Lei de Dependencia, pero o Partido Popular de Galicia sí é unha prioridade. A contribución estatal, en lugar de medrar, segue baixando ano tras ano. Segundo os datos de 2025, o Executivo Central diminuiu unha vez máis a súa contribución ata o 32,9%. Datos moi afastados dese 50% ao que está obrigado por lei. Ademais de evidenciar o trato desigual que o Executivo Central establece entre distintos territorios, porque, como xa dixemos en máis dunha ocasión, para o Goberno Central, pois sí parece existir dependentes de primeira e dependentes de segunda. E non podemos esquecer que o plan de choque posto en marcha pola Xunta está en risco debido tamén a un recurso de inconstitucionalidade presentado polo Goberno Central contra as homologacións automáticas de dependencia e discapacidade. Preguntaremos tamén polo segundo pacto de vivenda de Galicia, a través do cal o Executivo Económico prevé investir preto de 2.000 millóns de euros entre 2026 e 2030. A previsión é que con estes fondos se mobilicen outros 5.000 millóns por parte de empresas e particulares e crear ou manter milleiros de postos de traballo. Se calculan aproximadamente alrededor dos 60.000 postos de traballo. A meirande parte deste investimento vai proceder de fondos propios da comunidade autónoma. Serán 1.630 millóns de euros que supoñen o 82,67% do total do investimento. Pola contra, os fondos estatais acadarán a cifra de 241 millóns e os europeos os 100 millóns de euros, cifras notablemente inferiores á que aporta o Goberno galego. O novo pacto de vivenda exemplifica a actuación política do Goberno galego en materia de vivenda, a diferencia do Executivo estatal, que nin está nin se lle espera. E, por último, preguntaremos sobre as liñas de traballo que o Goberno galego está desenvolvendo no sector do libro galego. O sector do libro galego é hoxe un dos grandes piares da nosa cultura e así o demostran os datos máis recentes sobre as prácticas culturais, os cales sitúan o hábito lector por riba dun 60%. Neste eido, o Goberno galego ten a competencia para o desenvolvemento de accións centradas en cultivar o hábito lector no conxunto da sociedade, en impulsar a súa industria ou en reforzar a súa difusión e, por iso, queremos que veñan ao pleno a explicar pormenorizadamente todas estas cuestións. E, pola miña banda, máis nada, quedar a vosa disposición por si queredes formular algunha cuestión sobre esta ou calquera outra pregunta. Bueno, sobre o procesamento da señora Gómez, pouco que decir, que actúen os tribunais, que determinen o que teña que determinar e, polo tanto, máximo respeto ás actuacións judiciais, como non pode ser doutro xeito, serán a elas a quen lle corresponda pronunciarse sobre o fondo e as circunstancias das acusacións que se formulan contra a esposa do presidente do Goberno. O que sí que me parece intolerable son as declaracións do máximo responsable do Goberno en materia de xusticia. Simplemente son intolerables. Atacan clarísimamente a separación de poderes, son radicalmente incompatibles con unha concepción mínimamente homologable do que debe ser a separación de poderes, e o único sorprendente a estas alturas é que o ministro continúa a ser ministro despois de realizar as declaracións que realizou. Bueno, a valoraremos cando corresponda, que no pleno, evidentemente, en todo caso, en fin, a concepción que ten o Bloque Nacionalista Galego sobre a arquitectura estatal, como saben, é francamente diferente da que ten o Partido Popular. Creo tamén que de todos é coñecido cal desas dúas concepcións é maioritariamente compartida polo conxunto da sociedade galega. Eu, en todo caso, sí que discrepo de algunhas cousas que se dixeron aquí, como que é imprescindible que teñamos a competencia para avanzar na coordinación dos aeroportos galegos. O que é imprescindible é a vontade. E a vontade política é a que parece non existir. De todas maneiras, me sorprende que por parte da voceira nacionalista se fale dese localismo, non? Unha cuestión referida a
a este asunto cando unha das persoas alcaldesas que ten precisamente, supoño, esa crítica ao seu localismo debería ser a do seu propio partido. En fin, sorpréndeme esa crítica a señora San Martín. En todo caso, me parece ben se isto vale para que reflexione exactamente igual que os outros dous alcaldes e conseguimos que haxa unha vontade clara de coordinar e mellorar a coordinación entre os aeroportos en beneficio do conxunto de Galicia, que é o que debería de primar nestes asuntos por encima de calquera outro interés. ¿Algunha outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias e nos vemos en seguintes citas.